ao micrófono. O que vos estaba contando antes é que, efectivamente, eu recomendáramos a película esta de My Mexican Pretzel, porque eu escoitara un día na radio acerca da historia da creación desta peli e fascinoume, e dixen eu, que é esta maravilla está nos cines actualmente, vamos de tirón. Entón foi este enamoramento de decir, pois vou solo. Foi a primeira vez que fun só ao cine. Xa esperaba que fora unha película diferente, de feito é un falso documental, é o que é. Bueno, é un documental, no fondo, é unha recopilación de... No fondo sí que é un documental, non? É unha recopilación do asunto. Claro, é unha recopilación, pero todo o subtítulo, toda a narrativa é pura inventativa. Xa. Entón, para que non vira a peli, pero sen destripada de ningún xeito, basicamente é unha señora, a directora, de feito, que atopou no seu sótano. Isto na historia real, é dicir, o que pasou no plano da existencia no que estamos todas vivas agora mesmo. Unha señora que atopou no sótano do seu avó, unha vez que este morreu, unha cantidade de cintas de película inmensas, de grabacións que recolectara o seu avó durante toda a súa vida. E este faleceu, atopou todas estas cintas e dixo, eu teñolle que daralles unha forma a isto. Entón, xuntounas dun orde específico e de maneira que contara algo así como unha historia. Estamos máis ou menos estables. Parece que mellorou un pouco. Vale. Continúa. E que pasa? O que fixo foi crear un guión inventado ao respecto. Que pasa? Que a meirande parte da película é silencio ou traballo de mínimo de enxeñería de audio. É dicir, si ben todas as grabacións eran sen sonido, pois igual o enxeñeiro de sonido o único que fixo foi meterlle o sonido do tren ao tren que pasa. Pouco máis. Sí. Un rollo, pero un rollo de película. É dicir, pero claro, é que é rollo de película porque deixa de ser un pouco unha película. Por qué? Porque de repente baixas a barriña totalmente ao que é sonido. E se lle bota un pouco en falta, porque... Sí, máis ben sí. Eu creo que iso foi vaguear, non querer facer o son da película e decir, ai, que transgresor. É que date Mentira, conta, que aburrimento. É que date conta do curioso de onde proveñen as imaxes, que realmente, é dicir, eu creo que esta tamén está xustificado pola orixe das imaxes, que son cintas que topou no sótano do seu avó e que xa teñen como un corpo en sí mismo e ti lle metes un pé. É como ver imaxes continuadas cun pé de foto, e o que ves é un pé de foto. E tamén, que creo que isto xustificaba así a directora, tamén dache a sensación de estar lendo un diario. É un pouco a sensación que quería transmitir, como esa sensación de intimidade, de non poñerte xa unha voz que che conta, senón que eres ti que lee a historia. É dicir, aparte, pois, como cando lees un libro, a non ser que sexa un audiolibro, non hai ninguén que xo conte. E non te... Por outra banda, opino que uns ambientes, un espazo, porque no fondo, a ver... Unha musiquita... Unha música de vez en cando. Un pouquiño... Non sei... Pero o feeling de estar nun espazo que podes gravalo, Quero dicir, hai un enxeñeiro aí de son que está facendo algúns efectos de son, pero uns ambientes daríanlle un pouco máis de empaque. En algúns momentos o faría incluso tamén reforzar a propia mensaxe da película. Penso eu. Eu a verdade é que dormirme todo o final, non sei canto tempo. O sea, mira que non é moi longa, que dura 70 minutos. Pois eu igual dormime 20, pero ou 30, porque non podía máis. É que
A ver, A min, onde eu peor... necesito máis estímulos que non imaxes e texto. Necesito, non sei, ruidos, expresións. Xa, bueno, eso é un problema... Esperade, que teño problemas co micro. Por outra banda, eu teño a impresión tamén da sensación final de agora sí, cando che remataron de contar todo, agora sí que máis ou menos entrei na historia, teño ese feeling de conexión cos persoaxes, co tipo e coa muller. Máis Debe coa ser o muller que final, co porque señor. eu conexión con eles ningunha. Así que debiu de ser así moi ao final que te conectas. Pero dende logo Xa. é unha proposta diferente e interesante xa só polo plantexamento de base do filme. Sí, pero Javi, que non é interesante? Bueno. Logo falaremos Bueno. de Explota, Explota. Un día que foi a meu pai vendo, aí eu como, que estás vendo, papá? Quer decir, a min o que máis me fastidiou, escoitaseme, que me está fallando o micro moitísimo. A min o que máis me fastidiou de My Mexican Bretzel é que foi ao cine ilusionado, sabendo que iba a haber unha peli única, diferente, así que iba a ser unha experiencia fílmica nova. Non me puiden comer unha puta palomita, porque reinaba o silencio na sala de cine. É dicir, como estábamos comentando, unha peli sen puto sonido. É dicir, comíame unhas palomitas, parecía que resonaba eso en toda a sala. Era como... É dicir, tiña que comer bocados de palomitas para ver que pasaba un tren e decidían meter o sonido do tren, ou que sonaban uns pasariños de... E paraba ata a seguinte. Biches, Sí esos, que non la uns recomendaste ambientes. porque acórdome de esa anécdota das palomitas. Sí, verdad? Pero eso, é así, deixándonos ao lado de que podes, creo que principalmente se pode criticar eso por a falta de estímulos que che dá e todo eso. Non sei, eu apreciei moito pois a introspección do guión e non sei, meterme nos sentimentos desa muller e esa especie de viaxe da alta clase Un pouco burguesa. Todo sí, decir. burguesa, pero bueno, burguesa. Se non tampouco tes unha videocámara nesa época, e menos unha videocámara que grave en core, coa calidade que gravaba esa videocámara, que a verdade é que a min sorprendeume. Xa só por iso. Sí, e menos te vas a facer un viaxiño á neve. Claro. Bueno, por si se uniu alguén, que agora non estou en Twitch, estábamos falando do falso documental My Mexican Bretzel, que é así o título internacional, que ven a significar como un bretzel que é como un boliño, non? Un doce, Eu sei o que é pretzel, pero non sei se o boliño ese é pretzel, pero non sei se tamén se pode dicir pretzel, non sei o que é. Ah, eso é pretzel. Pois non o teño claro. Bueno, o falso documental My Mexican Bretzel, que vai deso, dunha recopilación de vídeos que topou a directora no sótano do seu avó unha vez este faleceu e lle puxo un guión feito por ela. Ah, o guión é dela? Sí. Ah, eu pensaba que realmente era da muller. No, é aí onde ven o falso concepto. Os vídeos son o que pertencen á realidade e o guión é historia inventada que se adecúa ao que a directora imaxinou que esas historias podían transmitir. Entón é eso, é tamén un exercicio de inventiva, é como se che dan un briefing dunhas imaxes random e ti inventas unha historia. Entón... Que podemos dicir que estaba dirixida tamén por Nuria Jiménez Lorán, que para iso o apuntei. É que quedou nominada a mellor dirección Nobel e a mellor documental, pero non gañou ningunha das dúas. Normal. Me cachis na má. Bueno, era unha proposta bastante arriscada. Por certo, polo chat xa nos recomendaron dúas películas que eran A Quiet Place e Cronocrímenes. Vin as dúas, moi boas. Me too.
Quiet Place, ademais, ten un traballo de son ao longo de toda a película moi bo. Ten bastante máis son Quiet Place que Mexican Pretzel. É que non hai diálogos, que os diálogos son en texto, que hai que ler. E que para que vas a ver unha película para ler? Porque onde están as barreiras do cine, Laura? Quen somos nós para delimitalas? A min aburriume, é que eu teño moi pouca paciencia con estas cousas. A min non me cautivou nin a historia, nin as persoaxes, nin que non tivese son. Tampouco me pareceu que a fotografía fose tan boa, nin... Non sei, non me gustou tanto. A verdade. Tamén eso, tens que concebir que o concepto de fotografía non tan boa foron gravadas por un turista. É que por iso, é que aínda por riba... Pero a verdade é que agora sabendo... de turista. Está contada a historia de forma interesante tamén. De feito, narra unha historia a través de esas imaxes. E a montaxe tamén hai que valorala, porque o que tiña era unha cantidade inmensa de vídeos de viaxes e de así, e como a cortou para contar unha historia que a mí me transportou, en certa maneira. Xa fora a outra época, ou a salir de paseo ás montañas, ou verme noutro lugar, a mí se me levas a outro lado e me levas contigo, eu estou dentro. Igual ele axudou o estado de consciencia no que estaba na peli, no momento que estaba vendo a peli, e a romantización que fixen de min mesmo no momento? Sí. De disfrutar da sala vacía para ti? Bueno, sí, non vacía. Imagino que habería 3 ou 4 persoas máis. Bueno, había, sí, 6. 8 ou así, bastante separadas. Seríamos 10 en total. Creo que todas esas personas escoitáramos a entrevista na cadena SER pola mañá e decidimos ir a esa sesión de tarde e noite nos cantóns da Coruña. Seguimos coas pelis porque levamos 20 minutos con unha peli que ademais, bueno, para min non o merece. Das máis interesantes probablemente desta edición dos Goya. A min pareceme esta típica peli que recomendas porque queres quedar de guai. A ver, non entendo, Daniel, non entendo. Non a recomendo a todo o mundo. Esa é outra. Recomendéivola a vos porque tedes unha resiliencia maior que outra xente, considero. Porque nos odias, di a verdade, porque nos odias. Pero eso, recomendo a quen que busque novas experiencias fílmicas e a quen lle guste ler subtítulos. Ai. Bueno, podemos pasar así polas pequeniñas a que están así un poquinho. Sí. E citamos xa Explota, que non sei se a Dani dixo que a viu así como de refilón. E pois ti, sí, Laura, biches. Sí, a rematei hoxe de ver. Eu non rematei de vela, porque estiven hoxe facendo cine. Que Fai-me ilusión fardar un pouco disto. Pero canto podes revelar diso? Pois nada, que estiven grabando son para unha curta que sairá en algún momento e que probablemente estea en festivais de ficción e de terror. Podría cuadrar máis co festival FKM que temos na Coruña de cine fantástico de probablemente estea na próxima edición ou na seguinte. Non sei canto tempo vai levar a postproducción, pero aínda estamos na produción, así que mañá aínda teño grabación e despois hai máis. Non hai tiros... sí que hai tiros. Direille a Golfstar 54 que sí que hai tiros na película. De feito, hoxe rodamos unha das escenas con tiros. E ata aquí a irrupción do meu paso polo cine de hoxe. Vale, pois Explota é unha película dirixida por Nacho Álvarez e conta a historia dunha rapaza que é Ingrid García Johnson
que deixa o seu marido plantado, non se sabe por qué, non se profundiza para nada nesa historia, simplemente o deixa plantado o día da boda, colle un billete de avión, vai a España e comeza a traballar na tele de bailarina. Fala un pouco pois da censura que había na televisión naquela época, pero todo así moi por riba, é musical ademais. A min encantanme os musicales. O sea, para min é un xénero que pode dar moito de sí. E tamén pode dar, pois, High School Musical ou Explota, Explota. Eu cando entrei... Ou Yesterday, que nos preguntaban antes polo chat. Eso tamén pode pasar cando fas unha película musical, que te salga Yesterday. Eso, que quere decir? Porque non a vin. Eu vin solo o anuncio unha vez que fun ao cine e me chantaron un anuncio de Yesterday e despois o product placement de Amazon que me dá a min que se lle deron tanto bombo é porque necesitaban recuperar algúns cartos porque non lle saliu tan ben a xogada, ulíame eso. Merece a pena. Ten música dos Beatles, que é o mellor da peli. Xa, eso é o mellor da peli, ten reinterpretada no cine, pois escoitar música tamén é molón. A verdade, quero dicir, tes un equipo bastante guapo para escoitar música. O marxe diso, pois é unha película con unha historia sen máis. Xa. A ver, Penso que Laura podería hateala un pouco máis. Sí, aquí zamparamos di Laura, libérate. Non me parece mal, Yesterday. Non estou en contra. Que comedia soas. Pareceme peor Explota, Explota que do que vimos a falar. Vimos falar do Nacional. A ti que te pareceu? Eses diálogos tan naif decías que eran, Javi? Pareceme un guión infantil con unhas cancións frouxas que sí que te transportan un pouco a esa época na que é que eu non as cores eran bonitas e o bestiario estaba bastante ben. Diría que é o mellor da película. Que de feito está nominada a vestuario, maquillaxe, perruquería e actriz de reparto. De feito, o pouco que vin eu definiche delo agora mesmo xusto, porque aparte eu pillei a escena como do avión, que sabedes cal é. A primeira, sí. No, creo que era a última, sí, creo que era a última. Entón foi todo como moi estrano, moi Friends dos 90, non sei. E xusto pillei nunha escena que despois empezaron a cantar unha canción horrible. Foi cando mirei a meu pai e dixen, pero isto é un musical? E me mirou, sí. Non sei. Moi out of context. A relación da película con Rafaela Carrá, cal é? Explota, Explota é Pois que son cancións de Rafaela Carrá que cantan. Non sei se todas, pero... Non tiña eu moi ubicado a Rafaela Carrá, pero as letras... Eu tampouco, pero está no guión que preparei. Aí pon Rafaela Carrá. Os grandes temazos de Rafaela Carrá. Bueno, pois... É que se leras o guión... Non o lín porque estive facendo cine. Hai un temazo no Spotify que é Popurrí Rafaela Carrá. Chequeadeo. É como unha canción de 9 minutos que enganxa tema tras tema de Rafaela Carrá. Boísimo para churrascadas cun biote. Pois non sei, igual é que non sou moi fan eu de Rafaela Carrá. É moi de fin de ano. É dicir, é unha destas importacións que fixemos de Italia que se popularizaron como nos 80-90 e de repente se convertiron en microestrelas da televisión e como pues, que contratas cada gala de fin de ano e así. Diso aí un pouco tamén das galas de fin de ano e a televisión bueno. Sí, entón, non sei, é dicir, ten temazos, pero veña, pasemos a outra película. Explota, unha peli totalmente prescindible, uns diálogos valeiros que dan un pouco de vergoña allea. Se queredes iso, se vos gusta, eu o disfruto, así que podes vela.
Eu sempre recomendo todos os musicais, alegran o corazón. Iso é A certo. verdade é que sí, é difícil que te sente mal un musical. É como, bueno, polo menos divertínme. Bailaron un pouquiño, que eso sempre... Eso sí que está ben. Bailan ben, é divertida nese sentido, as actuacións musicais están ben. Aí... O que pasa é que, bueno, pois cantan unhas cancións que non... Pois coas que eu non me sentín identificado ou non me... Non resoaron en min, polo que fora. O que lle Bueno, resonen, estupendo. pois o desfrutará moitísimo. Estupendo. Seguimos con outra peli que non sei se vi. Bueno, podemos ir por Adu, que tampouco a biches ti, Dani, non? Me declaro culpable. Bueno, non te vou a decir que non a deberías ver, pero eu non a volvería a ver, a verdade. Javi, queres explicarnos un pouco de que vai? Porque aínda non me enterei moi... Bueno, sí que me enterei moi ben, pero vai de moitas cousas a ver. Razóns para vela e razóns para non vela. Razóns para vela, eu penso o actor revelación levou ao final, non? Si, teño na cabeza. Gañou 4 Goyas. Gañou mellor dirección Salvador Calvo, que é o director, actor revelación Adam Norou. Gañou tamén a mellor dirección de produción Ana Parra e Luis Fernández Lago e mellor son. Pois o son está chachi, correcto, é unha superproducción, está moi ben feito. Por outra banda, eu diría que o mellor, o actor revelación, efectivamente ten un papel moi chulo, con moito carisma. E probablemente o que máis me gustou o mellor da película, que tiña pois varias historias e esta é unha delas das que conta. Non afonda moito no drama cando realmente está tratando unha realidade dura. A pasa todo como moi rápido e a infantiliza e eu penso que aí hai unha parte que poderían ter feito unha película con máis profundidade, que no fondo perdes tamén audiencia neses casos. Entonces unha peli para case todos os públicos na que pois se tratan temas de maneira un pouco superficial. Eso non sei que dices, pero eu creo que eso de que tratan os temas todos de maneira superficial é porque intentan abordar como varios temas á vez, como que van saltando dun tema a outro un pouco, e ao final tampouco profundizan así moitísimo, ou o que a mí me gustaría que profundizasen, polo menos. Podríamos dicir que teñen por unha banda un asalto da valla de Melilla e un altercado coa Guardia Civil. Por outra banda teríamos algo así como caza de elefantes ou máis ou menos os furtivos. máis ou menos, temos unha relación pai-filla extraña que Tosar, non recordo o nome da rapaza, Ana Castillo, que teñen aí unha relación, Tosar, eso, nai filla difícil, con pouca comunicación, e Tosar era vixiante da reserva dos elefantes. E por outra banda temos a Adu, que é un neno que ve como matan un elefante e por iso o perseguen, matan a súa nai, como que todas estas cousas pasan para o neno, pero o neno tampouco non as vive, como que o neno, bueno, pois está aí e vai pasando por aquí e chega ata a Valla de Melilla para fiar as historias, como para que todo estea relacionado. Non se mete en profundidade no tema da Garda Civil, dai 4 pinceladas, presenta o conflicto e o resolve. Quero dicir, como había un conflicto, xa non hai conflicto. Quero dicir, xa está. E temos por aí o rapaz este que levou a nominación, quero dicir, que levou a revelación, que fala tamén de sobrevivir nun mundo duro, pero dulcificado. Quero dicir, o rapaz ten que prostituirse con camioneiros
claro, yo conta o rapaz, o neno, a Dú, parece que todo moi ben, sabes? Como cunha sonrisa e non hai tampouco tempo para profundizar no drama porque ou no conflicto porque salta outra historia. Bueno, A maneira na que estrutura a peli é dividida, é dicir, son como... non, como Preséntase. capítulos nos que salta primeiro un, logo outro, volvemos ao primeiro e collemos o outro. Que son como tres, en realidade, porque o do elefante o fía aí entre Adu e Luis Tosar, pero logo o elefante queda aí atrás e xa non importa máis. Pois a millor que saen uns elefantes monísimos. Eu creo que merece a pena. Non eran CGI. Queremos pensar que sí, porque os matan. Ah. Pois sí, queremos pensar que sí. Pero bueno, eso é do comezo da peli. A non ser que foran imaxes de archivo de certos... Non tiña pinta, Nese sentido, eu penso que estaba... nese sentido sí que se ve eso, unha gran produción que ademais está ambientada en varios escenarios, móvense moito, pois hai cartos, aí vese que hai pasta. Sí, eu creo que gañou 4 Goyas, moitos máis do que debería, que simplemente unha película na que se invertiu moita pasta e notase respecto a outras que, por exemplo, estaban tamén nominadas a mellor película. Que, bueno, pois que non sei, que para iso xa están os Óscar, non? Para ese tipo de pelis. A min pareceme estupendo que haxa pelis deste estilo, pero que, bueno, tamén gustaríame que profundizara un pouco nalgún tema, ou que quixera contarme algo que trascendera a historia. Quizás a Profundizar un nivel de pouco nos producción, conflictos, vamos. quizás inspírame o que dixeches antes, sen eu vela, pero como por sacarvos algunha pregunta ao respecto, o que pode haber unha correlación entre que sexan grandes producións e que as productoras que estén máis tranquilas se alcanzas un público maior Por e suposto. non... É de Netflix, quero Sí. dicir, é para intentar chegar a maior público posible. Eu penso que ese é o obxectivo. Bueno, ás veces, últimamente Netflix tamén para as megaproduccións hai veces que a súa estrategia é, por exemplo, que sei eu, con Scorsese, Sí. decidir non involucrarse porque lles compensa atraer megaproducións como Made by Scorsese. Damosche toda a pasta que queiras, ti fas o teu boteo a bola, pero dásnola a nós. Un pouco por como exemplo- fixeron, supoño, con David Fincher por Mank, que xa falaremos deso nos Óscar. Perdón, Laura. Nada, que Las niñas tamén estaba producida por Netflix, non? Sí. Pode ser. Non o dixeras ti? Bueno, non sei. Non sei, pode que sí que Non. saíra por aí no comezo o logo e dai sairía a información. Non sei, non estamos seguras. Podemos falar tamén... Antes- seguimos con a seguinte Podemos, peli. antes de rematar con esta, dicir que tamén estaba nominada a mellor canción, era Sababu, que é unha canción pois africana por un artista africano que estaba moi ben, que se queredes escoitala, bueno, é de Sheriff Badua con Roque Baños, pero Roque Baños a quen lle importa? Sheriff Badua. Gustouche esa máis ou a de... Xa chegaremos Rosalén. a que gañou, que para min esa é unha superproducción feita canción, quero dicir, aí é un temazo, sona increíble. Pois, se queres falar desa canción e pasamos, E pasamos a a boda de Boda de Rosa. Pois sí, a verdade é que Rosalén gañou merecidísimamente ese premio, pero tamén chamoume moito a atención, aparte do... falaremos do puto Mario Casas, non te preocupes que chegaremos ali. Ademais temos cousas que contar do Mario Casas. Bueno, estad atentas, Mario Casas se viene. É que Mario Casas é protagonista Mantedevos aí, deste mantedevos. podcast total. Temos sorpresas. Invitados especiais.
Pois chamoume moito a atención e se vedes no Spotify podedes darlle botón dereito e ver os créditos da canción e ten moitísima xente traballando na canción. A parte dos... non recordo o nome do grupo co que vai acompañado, porque non é só Rosalén a que traballa na canción, senón que ten unha banda potente de eventos. La Sonora Santanera chámase, que é música tropical mexicana, que está pois apoiando moitísimo o tema, que sona moi ben. A voz dela é unha pasada, quero dicir, ata aquí. Bueno, que ademais encaixa moi ben co espírito da película. Queres contarnos, Dani, un pouco de que vai a película, que ti tamén a viches? A ver que tal se me dá a facer unha sinopsis. Vale, Tes unha chuleta, se queres, que che pasei. Tes a chuleta que che pasei por se queres ler un pouco. Sí, miau. Ou inventalo, Dani, que tío Que faz moi ben. aviches? Sí, aviches. vou mentres tanto abrir ese PDF. Vale, a vida de Rosa preséntanos a Rosa, que é unha muller sobrecargada. É unha muller ao borde dun ataque de nervios, por facer mencións a máis películas. Que onde, bueno, no traballo está sobrecargadísima, esta persona casi que POSIT, é persona POSIT, persona que todo o mundo acude para pedir favores e encargar cousas e que esa persona pois todo Tamén recibe. é a que coida o pai de 3 hermanas, é ela que se encarga. Exacto, os irmáns ceden a responsabilidade do pai, no traballo acepta todo o que teña que aceptar e é unha persona que o acepta pois con bondade, pero que está chegando un momento na súa vida onde empezase a cuestionar as cousas porque está petando, porque hai gotas que colman os vasos e non está podendo con todo. Diferentes frentes da súa vida son eses. Ela é como modista para unha especie de compañía, non sei se semi-teatral ou... Parecía como de bodas, non? Sí, tamén... Non teño moi claro, pero bueno. Non sei. Eso, é unha irmá de 3, onde ela ten que levar a cabo, ten que cuidar ao pai morreulle a muller, é dicir, a nai de Rosa fai un par de anos, e dende entón pois o pai está moi necesitado, cunha saúde así como un pouco delicada polo sentimento de abandono e demais. E eso, ten moitas responsabilidades. Traballo a casa, casa a traballo. Ata que decide pois dar un xiro á súa vida. Sí, como o din, estou acudindo a toda a chuleta, grazas Laura, apretar o botón nuclear. Que é o que como lle chaman na peli. Entón, quere tomar as rendas da súa vida. Entón, vaise a Benicàssim, que é de onde, pois, un pouco calera, bueno, non sei se o pobo da súa nai, pero onde a súa nai antigamente tiña un negocio que era de moda, remiendos e costuras varias. Era modista, sí. Era modista. Tiña un obradoiro. Sí. E así dunha maneira moi bonita e ancestral, pois decide retomar ese que é actualmente o seu propio, e eso tamén vai xerar pois unha serie de conflictos, porque o irmán quería vender ese local para o seu propio interés, e non sei ata que punto podese contar o que é a boda de Rosa ou non. Se iso ven na sinopsis, se conta.
Eu penso Sí, que ata aí podes contar que que... Sí. o título que se chama A boda de Rosa e a protagonista é Rosa, sin quere dicir o título que vais a casar. Creo que o título xa deixa claro que Xa, pero... Rosa vai a ter unha boda. De algunha forma está involucrado nunha boda. A ver, podemos realmente non se revela pronto na peli, como para suscitar máis interés Eu como de creo que canto. sí, que sí. Sí, que Porque ademais é moi interesante, que é unha señora podémolo que decir. decide deixar a súa vida horrorosa de coidados e de atender a toda a súa familia, que son uns pesados e que están todo o día chamándoa para que lle faga todos os recados que eles non queren facer e coidar ademais do pai, da filla, de todo o mundo, pois di, pois mira, olvidadevos de min, eu voume casar comigo mesma e a partir de agora non vos vou a facer máis todos os recados. Buscadevos a vida. Eu estou moi ocupada comigo mesma, facéndome feliz e encargándome de seguir coa miña vida. Eu penso precisamente que de algún xeito fala de responsabilizarse cada un da súa vida. Non só Rosa da súa, senón cada un dos que de algún xeito depositaba as súas dificultades ou a súa parte das súas labores en Rosa, que tamén teñen que darse de conta de que non se pode estar pedíndolle favores todo o tempo a xente e menos cargar a unha persoa con cousas que de algún xeito tes que encargarte ti. Cando falamos dos irmáns, a irmá e o irmán dela non fan nada co pai, por exemplo. Tamén un pouco, quizáis, por problemas relacionais, que tamén se tratan moi superficialmente. Sí, sí que se trata de pinceladas, pero é certo que tes razón, creo que acabas de decir, Laura, que tamén unha o ti, Javi, xa non me enterei, que ela, por reclamarse o dereito para pensar por ela mesma, tamén tira da manta de que os outros necesitan mirar por eles mesmos, porque acarrean uns problemas coas súas vidas propias dos que, se son conscientes, non están facendo nada para remediar, ou como teñen un tupido velo diante deles, e que porque tampouco hai comunicación entre eles. Bueno, tamén. Pois un irmán ten certos problemas matrimoniais, a irmá ten unha relación laboral, personal Problemática. problemática, da que deciden non ser conscientes e ignoran. Entón, que Rosa decida tomar as riendas da súa vida tamén é unha invitación de a que os demais, quizás, fagan o mesmo, dunha maneira un pouco involuntaria. Esto todo estamos falando de sinopsis, pero que tal a película? A min gustoume, está dirixida por Iciar Bollaín e me parece que é moi interesante porque por fin se fai unha comedia española, pero con todas, quero dicir, non é moi interesante, non é moi fresca, non a min non me parece que aporte demasiado, pero sí que pareceme que o que aporta é que por fin esa comedia rancia se fai dende a perspectiva de unha muller, que iso xa quita un pouco a casposidade do asunto, que está dirixida para o público que está dirixido, que eu creo que é máis ben pois a xeración das nosas nais. E que eu creo que dentro desa xeración para o cine que adoitan ver está moi fresca. Ben, É correcta. entretida e a produción está coidada, non? A nivel visual é bonita, é levadeira, non che presenta tampouco ningún conflicto no que ti ao final saias do cine ou de vela e digas, puf, é que teño que replantexarme a miña vida. Moi soft. A ver, igual ti non, porque non és unha muller nesa situación, pero igual entendo que é unha película que pode chegar a causar reflexións en certo público, non sei. Miña nai o primeiro que dixo cando acabou a peli foi: voume casar comigo mesmo.
Eu o vin con meu pai e miña nai e entrounos moi ben como peli de venres á noite, a verdade. Moi este ambiente pois moi entrañable, levadeiro, estou de acordo totalmente contigo con que quita a casposidade, é un tipo de comedia suavecita. Sí que na maneira como que ten o cine de revelar diferentes sucesos, ás veces pareceume que desaproveitaba ocasións. Por exemplo, pero quizás tamén a peli tiña un pouco quizás esa intención, porque, por exemplo, no momento no que xa comentamos, no que Rosa lle di aos seus irmáns, ao seu irmán e a súa irmá, que a boda vai ser consigo mesma, que en sí como para pois o que representa na peli ou que ela quería que fora unha sorpresa para todo o mundo. E o momento no que se revela eso, que era os seus irmáns, pareceume como super pouco poderoso. É dicir, revela, non sei se vos recordades, como nun bar, cousas pasando de fondo e sin ningunha especie de efecto dominó claro. Pasa todo como un pouco moi e se me desfai un pouco no momento. Que quizáis o que ten a peli é tamén iso, ¿no? Como Sí, pero tamén desdibuxa a importancia en sí vale. do que é a boda, non? Iso que ti comentas, Perdón? desdibuxa un pouco a importancia do que é a boda, porque o importante en realidade non é a boda, nin que se case con ela, é pois ese cambio de vida, ese cambio de atitude hacia as demais. Entón, igual tamén está feito a posta como é que tampouco é o máis relevante, quero decir, que me case ou que me deixei casar, isto é algo super simbólico, non estou tolísima por casarme, sino que, bueno, isto é outra cousa, o que pero voume casar comigo mesma, non vos pensedes que vou, non sei. A relación de Rosa coa filla, como a bichedes? Porque tamén hai outras pelis de relacións de nais e fillas. Un poquinho desdibuxada, non? Pero hai esa parte de aceptación, como que Rosa é un persoaxe entrañable, non? E tamén coa súa filla. Que fai non moi ben Candela Peña. No, a min gustoume moito como actriz. A mí tamén me gustou e tamén de novo escoitei un día na SER e é super maja na vida real tamén. Sí que é certo que nunha ocasión en concreto da peli pareceume moi mal aproveitado o momento, por poñerme moi crítico. Un momento no que un momento moi íntimo coa súa filla, que a filla cree que lle fallou, que cree que é unha decepción como para ela, e Candela Peña como que solo a mira así dunha maneira e lle dá un par de achuchones tipo e faltoume un pouco máis de para a personaxe que tiña creada, non sei, que se emocionara máis ou había un pouco fría, pero igual é no momento en como vin. Eu penso que aí ten un pouco a función do ritmo na película, non? Porque é unha película que aínda que non ten picos moi altos, pero sí que mantén un ritmo bastante animado durante todo o tempo, Eu penso que aí hai cousas que se sacrifican en pos do ritmo da película. Bueno, seguimos, se vos parece, comentando máis pelis? Sí, tiramos a por Ane, Laura. Contasnos a de Ane. Por dar espera, que vos perdo o audio. Por dar un resumo, recomendámola para se queredes ter unha peli lixeiriña de comedia familiar que ver cos vosos pais mañá mesmo, un domingo. Sí. Eu creo que entraría ben. E así, podemos pasar á seguinte película. A seguinte película é Anne, que está dirixida por David Sañudo. É unha película que vai, pois, realmente da relación da nai con unha filla, enmarcado todo nunha... Ai, caéusenos Laura no seu momento. Ai, bueno, deixámoslle que retome, non? Vas ter que tirar do fío para atrás e desenvolvelo de novo. Bueno, pois vai un pouco da relación dunha nai e unha filla que viven en Vitoria
a nai traballa nunha compañía que está facendo unha constructora ou algo así, que está Sí. facendo unha liña de tren. Ujú. Para facer esa liña de tren van a expropiar unhas vivendas ou uns locais. Entón, hai un conflicto porque a rapaza, a filla, non quere que non lle gusta que a nai traballe nesa compañía que vai expropiar esas vivendas. E desaparece, porque é unha rapaza moi rebelde, ademais pon... Bueno, Tea. boicotea Prendenlle lume. as obras. Sí, sí. E bueno, vai un pouco por unha relación tormentosa dunha nai separada, con unha filla que non sabe o que facer, que é unha descoñecida que está en plena adolescencia, en plena rebeldía. Como desaparece, pois vai descubrindo cousas da vida da súa filla, das que pois non tiña moita idea. Uh-huh. É unha peli que podería ubicarse perfectamente na construcción da AP9 en Galiza nos, que foi, 80-90? Que foi o mesmo, cando se construiu a AP9 tamén houbo o mesmo. Recordaba outro día meu pai que había tamén moitos eslóganes do BNG en contra da expropiación de terras e demais, e de que ia traer eso, que era unha desgracia chegada. E, bueno, esta peli, pois, ponnos no que en 2006, 10, algo así. No País Vasco, neste caso, pois... 2009. Unha coa excusa, pois, da construcción de tren. A min gustoume moito da peli, gústame estes recursos fílmicos, que son como visuais e metafóricos, da brecha xeracional, que na peli o representan, penso eu, con esa brecha que está no muro da casa. Entón, cando nas pelis hai esas cousiñas, como esas metáforas que, pois, que agora non se me ocurren de outras pelis, pero eso, algo que ves ao protagonista traballando niso na peli, que representa algo máis grande na película, pois ver esa na peli un muro da casa que foi rachado, algunha especie de discusión mismamente familiar, e é unha especie de papel de parede, e vese a nai como co Pasa pegamento. tamén en Madre, que se lles vai así fodendo a casa. Por exemplo, que Como ganas de volver a ver esa metáfora. peli, que ganas de volver a ver esa peli. Entón vese aí a nai co pegamentiño intentando volver pegar esa brecha creada na casa. E na súa relación. Entón, esos detalliños do cine gustame moito. E tamén ven contar un pouco do que creo que trata a peli, que é desa, pois eso, un pouco brecha xeracional, porque tamén se esbozan, quero decir, moitas maneiras de entender a vida e o traballo, penso, e tamén o vivir para traballar ou traballar para vivir. E que solta varias frases que se tivera apuntada sería moito mellor. Pero, por exemplo, agora se me ven a cabeza, pois cando a nai como un pico de que a nai entende a filla cando lle di a súa xefa no traballo de que se fóramos nós as que estivéramos do outro lado das casas, crees que seguiríamos facendo o que facemos? Ou algo así. E tamén ten así un par de guiños como ao comercio local e non sei, vese que a señora nai pois consume de barrio e non sei como lle di na tenda, joder, se me sigues poñendo así os precios vou ter que pasar ao Corte Inglés, ou non sei como lle di. Entón creo que tamén comenta ese tipo de modos de vida, e
e non sei, esta perspectiva materna que creo que ten a nai como de como de cando chegues a miña idade o entenderás, ou isto é necesario como para vivir, e non comprender a visión da nai de non, pero isto si vivir é así non. Entón, eso, vexo como unha brecha xeracional do que é o capitalismo. a brecha xeracional que conleva o capitalismo. Pero igual é fliparse un pouco. A min, Javi, comentando outro aspecto da película que me pareceu moi interesante, falábamos antes xa do ritmo na Boda de Rosa. O ritmo nesta película sorprende, nalgúns puntos o pausa, nalgúns puntos o sube moito, entón iso tamén dalle outra enerxía á película e a min pareceme interesante, incluso máis que unha película que está sempre arriba e que van pasando cousas que non ten máis sentido no mundo da comedia, quizáis, ou incluso tamén podría traballarse na comedia. É unha forma de enfocar o cine. E gustoume moito a situación dos espazos, como os plantexa visualmente e como fan os movementos para ubicarnos no espazo. Gustoume especialmente esa escena inicial na que presenta a casa cando entra coa nai e como sitúa todo o espazo cun travelling pois pola casa e xa faste unha idea do espazo no que está e ademais esa repetición visual que despois fai cara ao final. Dito isto, pareceume unha das mellores películas deste ano. Trata o tema do conflicto vasco dun xeito máis centrado quizáis na relación materno-filial. pero o conta moi ben a través dunha relación. Ou seja, que aporta dúas cousas moi boas e moi ben explicadas e neste caso sí que profundiza, eu penso, bastante en ambos temas. Non gañou mellor película, pero ao final só pode gañar unha e esta tamén o merecería, na miña opinión. Sí, eu Sí. estou de acordo. A min eu supoño que esta é das miñas favoritas tamén, ou a miña favorita. Creo que tamén era unha ópera prima, Era unha ópera prima, efectivamente. Sí. Eu sí que os espazos presenta ben o da casa e así, pero sí que recordo esa persecución cando a nai sigue a filla para ver que realmente fai, porque desconfía totalmente dela. Entón, picos interesantes. Recordo que meu pai dixo que tiña un pouco que lle parecía traballo como de curtametraxe. Como que viu recursos noveles para unha longametraxe que lle acabaron parecendo quizáis un pouco grandilocuentes, pero creo que máis ben o decía porque ás veces recurriu a hacer planos aberrantes para interiores, non aberrantes, pero igual cortados por un marco de cociña así e un sombreado asá, entonces no que ti solo ves acción aquí e aquí, ou cousas así. Sí que é certo que ten algúns plantexamentos dos espazos distintos. É certo, por exemplo, na que xa gustoume moito, nunha na que fala a nai co pai E mantense a porta, na que xa tamén te está ensinando xa dende o comezo do plano, tes ese feeling de... moi ben traballada. Sí. Ese tipo de cousas. É certo que na persecución coa filla hai algo extraño, porque ela ten que coller o bus e eso se din no diálogo, pero despois non o colle. Pero bueno, elipsis. Sí, elipsis, sí. Pero sí, en concreto o plano ese fixo de porta e conversación e despois saída pola porta, chapó. Aí sí que eu vin como
o culmen da xestión de interiores nesa película. Recordamos que esta peli gañou a mellor actriz principal, mellor actriz revelación, correspondendo a nai e a filla, ou sexa, Patricia López Amaiz e Jone Laspure, non sei como se di. E mellor guión adaptado tamén. Xa, a mí me parece que estou de acordo, fixeron moi ben. Non sei se é a mellor actriz, pero así de acordo con estes. Só pode gañar unha premios. neste caso. Así que... En todos os casos, sí. Só pode gañar unha en todos os casos, Javi. Pasamos coa seguinte. Sí, a íbamos ver, espera. agilizando porque nos quedamos así en detalles que son como De desfrutar para o a cine. xente que viu a peli, sabes? Eu creo. Eu creo que ata certo punto poden dar curiosidade ao espectador a animar a ver a película. Eu penso que Especialmente creo que estamos de acordo en que as tres recomendamos moito esta de Anne. Iba a facer aquí unha pequena mención que está o chat moi vacilongo, aquí entre... eu acabo de botar unha hallada, non sei que carallo está dicindo aquí a xente. Más blanco que el folio en el que Dani escribe su sección de entrevistas. Que me estás querendo decir? Que non me preparo os meus contidos? De que vas? Se fixen unha introducción preparadísima. Bueno, Golfstar, ten cuidado co que propós, porque non se sabe cantas veces máis se vai mencionar este concepto por aquí. Vale, seguimos coa seguinte película que vos apetece comentar. Imos con aquela deixamos no callarás, como se chama? No matarás. No matarás e deixamos así para o final, vale? Vale. Se vos parece. Así solto o que quero soltar e despois falamos de cales nos pareceron a nós as mellores películas. Eu penso que Pues eso vai seguir soltando xa. Imos... Bueno, como que redeseñamos nos, ou seja, replantexamos nosas entregas de premios e damos os nosos premios, os premios entrevistas a estas películas. A ver que Aquelarre, se queredes comentamos así un pouco rápido porque Dani tampouco a viu. Non tan rápido. Fas ti o resumo, Javi? Veña. Aquelarre vai dunha caza de bruxas. Nun entorno medieval falase, pois, de un grupo de rapazas coas que, polo que sexa, deciden que son bruxas e van a por elas e teñen que son sacarlles como fan os seus embruxos. Está moi interesante no plantexamento visual, que a min pareceme moi bo. No plantexamento sonoro e musical tamén está moi ben feito, está moi integrado dentro do que é música diegética dentro da historia. Tampouco plantexa moito máis do que sería esta sinopse, non? Quero dicir, ao final preséntase tamén o que sería esta escenificación do aquelarre. E non sei se queres engadir algo máis, Laura? Non, pareceme ben ese resumo. Bueno, eu podo comentar que foi unha peli que me gustoume moito o son da película. Gustoume moito, ademais gañou, penso que banda sonora ou algo así fora. Que gañou? Gañou música, penso. Que foi a que máis gañou, a que máis gollas tivo. 5. Mellor música original, mellor dirección artística, mellor deseño de vestuario, mellor maquillaxe e peluquería e mellores efectos especiais. Bueno, non sei se todas as merece. Tampouco houve moitas así con efectos especiais, non sei cales estaban nominadas, vestuario e tal, moi ben. Pero son a min gustoume moito. Despois a película tamén, gustoume moito as actrices tamén. Ti, Dani, que opinas da película así? Eu estou por aquí respondendo ao chat. Que está moi simpática a xente. Bueno, eu recomendo tampouco engadir moito máis. Quero dicir, pareceme interesante vela.
e desfrutala. Sobre todo a escena final que no fondo é o que vai Sí, empurrando. o éxtasis final. Sí. Sí, Perdón, perdíme bastante co que falachedes. De que xénero é? Se pode categorizar nun Drama. xénero. Drama. sí. It is a drama. It's a thriller drama. Or just drama. Vai un pouco de inquisición bruxística. Como xénero extendidísimo. De xénero inquisición bruxística. Pois sí. Buah, que Está moi guai, é moi curiosa, ten un punto así como divertido, de engano, picaresca da protagonista, me gustoume o rollo este que ten, está moi guai. É que, pois, xusto porque mencionas o xénero Inquisición Bruxística, teño que facer unha rápida mención a unha das pelis top, que dá a casualidade que vin no 2020, porque vin unha variedade de pelis top que tiña que ver, que vin O nome da rosa, que nunca a vira, nin menos lera o libro. Pareceume unha xenialidade. Paga pena ler o libro tamén, está moi ben. Imagino que sí, non me cabe dúbida, porque o señor Humberto Eco é un lingüista da Virxe Santísima e precisamente cae dentro do xénero de Inquisición bruxística, porque nos plantexa unha época medieval como o século XII-XIII nun convento de monxes deixado da man de Deus, onde suceden casos de asasinatos que ten que resolver un monxe. Un monxe, pero que é un monxe detective. Que vende fora, eh? É un monxe detective. É que un monxe detective. É unha barbaridade. E aparte, sitúase nun momento, eso, onde estaba a Inquisición presente, había caza de bruxas, e pareceume brutal que non o ubicaba na miña mente en absoluto no debate religioso, no momento no que a religión cristiana decide cales eran os dous bandos. Digamos que existe a escisión onde a religión cristiana vai polo camiño das riquezas e da o catolicismo que abandona o mensaxe de humildade, pobreza e axuda ao próximo dende a austeridade. Rechaza a austeridade para abrazar a que é o contrario da austeridade. Opulencia. Te lo compro. Especial adicación a Golfstar 54. Puto capitalismo. Vale. Continuemos con pelis dos Goya. Despois mencionamos algún clásico que se poida ver, como este do nome da rosa. Moi ben, se quere decimos a por... Sentimental, quedaríannos las niñas, sentimental. Eu deixaría as niñas porque gañou, quero dicir. Moi ben. A ver, pero para o final vai Mario Casas no e non matarás. Veña, va. Veña, pois falamos entón de... Sentimental. Claro, sentimental. Ai, mira, esa peli pareceume bastante divertida, gustoume. Creo que é un xénero de comedia desta lixeira que lle pode gustar a todo o mundo, que non profundizan nada, que te quedas igual que antes, pero que pasaches un bo rato e desconectaches. Bueno, que sí que tenga algunha cousa, pero bueno, que en realidade é así moi lixeira, moi así de ver un día que non te apetece... O sea, que te apetece unha comedia, a verdade, que cando estás no modo comedia... Bueno, vai sobre un matrimonio. Bueno, é un señor que chega a casa, a súa muller estaba preparando unha cena de picoteo porque invitou os seus veciños e o marido non lle parece ben e a muller di, mira, pois van a vir. Total, que
non lles cae ben os veciños porque os escoitan moito foder. Entón, pois veñen tamén os veciños a pedirlles perdón polos ruidos que fan nas súas numerosas bacanales. E vai un pouco, pois, diso a película. Sucede toda, ademais, nun apartamento, que eu creo que é unha cousa que se leva este ano, facer películas dentro de un apartamento para que a xente se senta reflexada neles. Polo tema Nada, do confinamento, refíreste. sí. Eu creo que sí, que se leva. Nada, está moi ben. A min gustoume. a Levou verdade. só un Goya dos 5 os que estaba nominado e levou concretamente o mellor actor de reparto polo Bombeiro, Ai, que fai un papel vaya persoaxe, tremenda. moi divertido. Hmm. A min gustoume ademais moito porque ao rematar de vela pareceume que estaba todo moi ben fiadiño, e aínda que sí que é certo que hai esa parte de que marchan e ao final sabes que non marchan no fondo, porque senón quedastes en película. Pero hai momentos nos que os persoaxes, uns ou outros, porque segundo vai avanzando a trama van marchando uns e outros, nos que parece que marchan, pero sabes que non van marchar. En ningún momento marchan. Sempre se quedan para seguir coa maravillosa historia que nos queren contar. E a min pareceme que ten un guión no que van tanto dende as imaxes, na que o primeiro que se ve na película é como traen a alfombra. E a alfombra é un fío conductor en moitos momentos da trama. E despois ves como o señor mira pola ventá, e a muller tamén mira pola ventá. E sempre é unha semente que sembran para o futuro, porque despois eso vai estalar. E hai miradas e hai conexións que se a volves a ver unha segunda vez daste de conta porque xa sabes o contexto do que están falando ou das... Bueno, porque sabes o contexto. Víchela unha segunda vez? Vin 2 veces esta película. Carallo, É a única que vin 2 veces. a tope. A ver, a mí tampouco para como gañar o Goya tampouco me parece a mellor película. Sen embargo, o de mellor actor o podía gañar, O podía gañar, tranquilamente. Sí. Agora chegaremos ao mellor actor. Agora chegaremos. Bueno, se queredes a comentamos antes esa que é a de a boda de Rosa. A boda de Rosa Que- comentamos. Quedanos Ou las sexa, que é a niñas de y- las niñas. Que ia dicir, claro, que unha mágoa que non vira a de esta de sentimental porque que parece ser a competencia directa con Mario Casas, a de actor, non? E pensar que a vira xa. Non, O... unha mágoa, non puiden entrar no... Non, a verdade é que non vimos as outras dúas nominadas a mellor actor. Que cal serían? Así que, Pero é igual, porque vimos a de Mario Casas, Esa sí que vimos. sí, Claro. esa a vimos. Que Por máis recomendación de Dani, pedazo de recomendación. de Dani e de Zampadonuts, creo que a recomendou. Porque eu sospeito de quen é ese señor. Xa si eu. Sí, bueno, agora que o dis pode ser. Está calentando. Estáse calentando mencionar aquí ao veciño do bar. Bueno, Ai, en calquera caso, sentimental, peliculón, e Javier Cámara o fai mellor que Mario Casas. Dani, resumes ti las niñas? Sí, de maneira improvisada tamén. Ou de chuletera. Pois mirade, las niñas Eu creo que o podes resumir ti porque tampouco pasa nada na película, así que o podes resumir perfectamente. claro, vou intentar facer un resume onde tamén supoño que aportarei a miña visión de como foi a miña percepción respecto á película. As niñas vai de Do que di o título. Sí, vai de nenas dun retrato é
é a vez un retrato dun tempo pasado non pasado e dunha educación que debería quedar no pasado. É a vida dunha rapaza da primeira etapa da adolescencia, Ten atreveríame 11 anos. 11 anos, que ten unha educación nos anos 90, na España dos anos 90, Zaragoza. Zaragoza, En Zaragoza. nun colexio de monxas. Bueno, preséntase nun momento onde chega unha nova compañeira a clase, Que máis guai porque é de Barcelona. máis guai porque é de Barcelona, que lle ofrece un pouco unha pequena vía de escape a esta rapaza protagonista. Tamén é protagonista na película a relación coa súa nai. Preséntasenos unha nai solteira, onde hai moitos interrogantes coa figura paterna e, sobre todo, se nos presentan moitos prexuizos e dificultades do que significaba xa non tanto por ser nos 90, que tamén, senón por relacionarse cunha institución católico institucional ou cristiana institucional e ser a figura dunha muller solteira sen pai, xa sexa porque morreu o pai ou porque está solteira ou porque o que sexa, e como xa a categorizan de guarra, que chega a haber un momento onde se di que a súa nai é unha guarra porque por eso, pues, basicamente porque se asume porque non ten pai. E vai de de que vai a película. De eso, eu creo que o interesante é como retratan unha educación que é pois vomitiva, porque é pois, machista, religious focus, retrógrada. Creo que de feito que ás veces buscan precisamente mostrar esos guiños e tampouco o fan dunha maneira especialmente cuidada. Funciona porque sabes que é verdad. E diste, joder, que puta merda que sexamos así como seres humanos. Pero algún, ou bien quizás con calzador, sabes, que igual deixei de empatizar un pouco máis porque o vin un pouco máis como lista de cousas que eran así, máis que cousa que se me desenvolve e que digo eu, Dios, que repulsión me está xerando isto. Que, sendo todo cousas que xeren a repulsión, creo que presentado de outra maneira fílmica podería haberme resultado máis repulsivo dentro de toda a repulsión que hai no que é eso, un colexio de monxas. Igual paseime en describir a película. Laura, Sempre te pasas, Dani. Que opinades vos? Pero te pasas de... te pasas. Bueno. A mí parece unha película costumbrista que o definiu outro día Javi a perfección con costumbrista, na que non pasa nada máis que amosar un retrato dun como vivían unhas nenas preadolescentes e os conflictos, dramas, intrigas respecto á sexualidade, a dualidade, de como lle explican o mundo aos adultos, como ven elas, desa inocencia, perda da inocencia, un pouco... sí que efectivamente non unha película con unha acción apabullante, sí que tampouco ten eclosión final, nin media, nin do principio. É unha película así... a min ten todo o feeling vintage, empezando porque está rodada en 4/3, ten un montón de referencias tanto musicais, da movida, sabe, Chimoballo, por aí. Héroes del Silencio, que son de Zaragoza. Sí,
Tamén en referencias visuais, pareceme que as actrices, as nenas o fan super ben, que supoño que é super difícil rodar con nenas, e me parece que está todo contado dunha maneira super natural, que os diálogos son moi naturais, Sí, que moitas veces ves a resposta que dan as nenas e realmente dis pois, sí, esta é unha resposta de verdade, que daría unha nena desa idade, non ves estes diálogos adultos que moitas veces teñen as películas e que lle pon en boca ás nenas palabras que non xamais diría unha nena desa idade. Parece que nese sentido está moi ben contada, é así moi pausadiña, pero a min mantívome enganchada. Non sei se é porque eu tamén tive unha educación nun colexio de monxas, que eu me sentín identificada con bastantes actitudes delas, bastantes pensamentos e formas de tratalas. A min gustoume moito porque evocoume moito e penso que é unha película que se es unha muller e se fuches ou algunha vez estiveches nese ambiente ou creciches nesa época, vai te evocar cousas. a miña nai dixo que lle transportaba totalmente, é dicir, foi ver esa primeira escena coral de todas as rapazas de traxe e nese tipo de aulas, sabes? Miña nai dicía, Dios, se son iguales que os meus pupitres. Plot twist, tamén eran igual aos nosos pupitres, porque parece que os pupitres non cambiaron en, non sei, en 50 anos de educación. Pero sí, polo que puiden ver da reacción de miña nai, concorda co patrón que acabas de decir, de evocar educacións pasadas. Así que nese sentido. Antes de rematar con Las Niñas, dicir que tamén estaban nominadas a mellor canción e que a mellor canción a presentan ao final, pero a presentan ao comezo ten que ver tamén coa forma de ensinar. Esa de cara á galería e de que se vexan ben as cousiñas, a forma de contalo e a forma de meter a canción pareceme que é moi boa e de novo está dentro da historia, é diegética, porque sirve para contar a historia. Die que? Diegética, supoño que será en galego. Non sei ninguna das dúas linguas o que quere decir. Pois eso, que serve, que está dentro da historia. É música que a música pode ser diexética se está sucedendo dentro da película, ou non diexética Nos musicais é diexética sempre a música, normalmente. E non diexética se, por exemplo, pois cando está empezando a camiñar pola rúa e sona unha canción e nin siquiera está cos cascos, e que está, pois, empeza a sonar unha canción porque pois sirve para contar a historia, pero non necesariamente está sucedendo na historia. Sí, na boda de Rosa non é, ¿no? Porque é canción de créditos. Non é, efectivamente. Non é. Pero un temazo. Unha mágoa. E se o ves, pois esa parte, eu penso que por unha banda está esa parte de está dentro da historia e comulga coa historia, ou está feita para a película e ten esa parte de resumir a esencia da película, que penso que tamén nas nenas ten ese punto de resumir un pouco ou recoller o que se plantexou ao comezo da película. E se vos parece, pasamos a No Matarás para rematar con este pequeno homenaxe ao cine do Estado español. Dani, é certo que Mario Casas estudou no teu instituto? Efectivamente certo. Quizás bueno, é relativamente certo. É o máis correcto que que podo incluso decir. podemos ter o seu contacto. É iso certo, que incluso contactamos con el. A ver, sí, é certo que contactamos con el. Realmente establecimos contacto. Si o contacto é Universal. Tiraron a pedra ao lago. é que o lago faga. Sí. Efectivamente, Mario Houses é do meu barrio. Ou polo menos foino durante un tempo acotado da vida.
e foi a se non exactamente ao Instituto da Sardiñeira, creo que foi ao colexio adosado a el. Hai xente que realmente está impactada. Eu creo que ensalzouse un pouco demais ese concepto para despois o apego que desenvolveu con este barrio, porque eu creo que non volveu pisar este barrio na súa puta vida. Pero sí, pódese decir que Mario Casas foi a Sardiñeira. Pódese decir que establecemos contacto con el? Establecemos contacto con el. Efectivamente, isto é correctísimo, Daniel. Sí, depende de como se entenda a dialéctica, establecemos contacto con el. Clarísimamente establecimos contacto. Hubo contacto. Nos, porque é el rei. A ver, nós intentamos repetir unha xogada que funcionou a primeira vez. E dixemos, se funcionou unha vez, por que non vai funcionar a segunda vez? Se funcionou con Nacho Carretero, que o temos nunha entrevista na nosa canle de YouTube que podedes visitar, por que non vai a funcionar con Mario Casas? Nacho Carretero, escritor de Fariña, o libro Fariña que despois se adaptou na arxicoñecida serie de Antena 3. E despois aínda fixeron unha obra de teatro. Efectivamente, pero só en Madrid, Non penso que movéronse xa por... E claro, que pasou a primeira vez que establecimos contacto con Nacho Carretero? Pois era a propósito do Festival Mar de Mares, aquí na Coruña, sabíamos que ia a vir, facer unha ponencia e tal, e dixemos, vamos que veñen mensaxiño, Nacho, a ver que se conta o Nacho. Penso que ninguén fala con Nacho, en realidade. Así foi, que nos entre nos falamos así. Pasa, Nacho, chorbo. Entón deixamos aí. Digo agora con este tonito, pero o outro día cando pasache desa mensaxe que enviara ao Nacho, ler esas frases que lle escribimos foi como, que carallo lle puxemos aquí? Podemos recuperar esas mensaxes agora, porque ata Non, vamos a seguir avanzando. Tira pa diante e fala das mensaxes con Mario. Podemos rematar case coa mensaxe de Mario e tirar para diante coa peli. Vale, sí, pois sí. É que non a teño a man. Teño medo dese... Bueno, total, que lle comentamos que polos tempos da Sardiñeira, a ver se podía, que é o instituto que foi Mario, a ver se podía pasarse hoxe por o parque. Sí, que se pasaba por... É o moi egocéntrico, o moi... non sei como definilo, non quixo vir o podcast en 3 vistas, parece vos normal. O moi burgués. Escribimos a mensaxe máis encantadora, máis welcoming, máis non sei, máis cargada de borrochismo que se podía ter. E non quixo vir. Así que agora é o momento de dicir que non merecía ese Goya a mellor actor e que non sabe falar. E que unha persoa que non sabe falarlle a un micrófono, eu como persoa que se dedica a gravar son, pensa que tes que proxectar a voz un pouquiño se queres ser un bo actor, tes que vocalizar un pouquiño se queres ser un bo actor, e Mario Casas esas dúas cousas non as cumple. Despois, está petado, pois moi ben, podería ser un bo culturista, pero non un bo actor. En fin, Mario Casas fixo este ano a peli de No Matarás, que é un thriller, podemos chamarlle thriller a esa peli, unha película de acción. É unha película de acción de machotes total, na que un home que chamase Dani, ademais, en honor ao seu amigo da infancia, Dani aquí presente, bueno, Dani, que total é un home que vive, que é un parao, que non fai nada, que é un señor moi aburrido, que lle acaba ademais de morrer o pai ou a nai ou non sei que, e que é un señor que ten unha vida terrible, que traballa nunha axencia de viaxes, que está aburrido, desolado, triste, que falto de personalidade, falto de carisma, falto de todo. Non sei que opinades. Está murcho. E coñece a unha
Manic Pixie Dream Girl, que é o que lles pasa aos homes cando están tristes nas pelis e abatidos e non son capaces de correr aventuras por si mesmos. O que fan é coñecer a unha Manic Pixie Dream Girl, que é unha chica así achispada e alocada que lles devolve todas as ganas de vivir. Se non estás familiarizadas co concepto Manic Pixie Dream Girl, este termo foi acuñado por Nathan Rabin ao ver que un crítico de cine, ao ver a Kristen Dunst na película Elizabethtown. Unha Manic Pixie Dream Girl a define como esa criatura cinematográfica burbulleante e superficial que só existe no febril machín de escritores, directores sensíveis para ensinar as novas almas depresivas a abrazar a vida e os seus infinitos misterios e aventuras. Bueno, a verdade é que parece que está sendo literalmente unha definición da... Sí, encaixa a perfección no canon. Que ten que ser unha muller, que ten que ter unha muller, unha persoaxe femenina para ser unha Manic Pixie Dream Girl? Pois está aí exclusivamente para axudar o protagonista da película a buscar a felicidade ou a aventura. En ningún momento persegue a propia, nin ten ningunha profundidade, nin ten ningunha ambición, ningunha historia, nin nada que aportar á película. En este caso, cando chega o seu momento tamén se aparta. Sí, tamén vamos a iso. O protagonista é un tipo normalmente normal estándar número 3. Sosaina, e moitas veces triste, melancólico ou atormentado na súa vida. De momento, cumple, Mario Casas. Ademais, que sempre ten ese papel de cansino, que é un cansino. Bueno, a Manic Pixie Dream Girl é unha persoa alegre, guapa e divertida. Polo xeral, achégase ela ao protagonista, porque é moi extrovertida. E o prota, en principio, non amosa ningún interés. Pero as Manic Pixie Dream Girls persisten. E queren, pois, axudar ao protagonista. Teñen gustos e esas mesmas persoaxes teñen gustos e aficións fora do mainstream. Ben sexa a hora de vestir, na música que escoitan ou na súa maneira de comportarse ou na súa profesión, que pode ser así moi edgy. Como tatuadora dun bareto. E encárgase de anunciar que é diferente abertamente para que ti, como señor espectador, te montes esa película fantasía na cabeza de muller fora do normal. Non lles importa, ademais, o que dirán. Son espontáneas, graciosas, elocuentes, seguras de si mesma. Sempre saben dar consellos e ánimos aos homes. Non se enfadan e sempre están maravillosas e guapísimas. Bueno, con todo isto que vos estou contando, parece vos que a esta persoaxe, Mila, creo que se chama, interpretada por Milena Smith, é unha Manic Pixie Dream Girl na película esta. Encaixa ata o momento no que a partir de aí xa pasa a ser outra cousa. máis vegetal. Pois mira, se todavía non vos convence, que veo xo que sí, porque vamos, que é unha Manic Pixie Dream Girl de manual. Ademais, moitas veces nas películas as Manic Pixie Dream Girls desaparecen de repente no medio da película, pasa algo con elas que xa non están, para deixarlle vía libre ao protagonista para que empece a correr esas novas aventuras que lle depara a súa nova vida que cambiou gracias a elas. Elas, pois da igual, porque non nos importa, porque dende un principio eran un persoaxe que non importaba. Así que nos desfacemos delas, porque non son convenientes para seguir coa trama do protagonista Mario Casas, que é quen realmente, por favor, nos interesa. É que de repente... Estou enfadada porque non veo o podcast. Bueno, dame igual, mellor, porque senón non podería decir todo isto. Bueno, igual tamén o diría. Coa mesma liberdade, non? Sí. E, efectivamente, comentan por o chat o exemplo de 500 días de Summer,
que, vamos, que tamén é o sono e o soño de calquer cosmopaleto indie. E tamén comentan efectivamente a de Scott Pilgrim, que, como se chama? Esta de Ramona, bueno, en fin. Tamén ocórreseme, teño aquí apuntado Olvídate de mí, esta película de The Sunshine Eternal Mind of Spotless Casino. Dream, tarari, tarara. Despois tamén se me ocurre outro exemplo que estou pensando, podería ser Ruby Sparks. Sabedes, viches algunha vez esa peli? É sobre un escritor que escribe unha persoaxe que se fai real. Esa persoaxe é unha Mani Pixie Dream Girl que escribe el o seu antollo, pero luego pois se ve, pois hai ese, bueno, debate de dotara de personalidades, se está ben ou se está mal, que sexa un persoaxe baleiro e todo iso. Pero bueno, podemos comentar o exemplo de Mila, de No matarás, que está moi ben, que é unha persoa super edgy, que é unha tatuadora que ao principio pois coñece así, ademais moi descarada, que lle dá todo igual, que non lle importa, que vive a súa vida, que convence a Mario Casas, que é un pringao, a que lle siga ao seu estudo de tatuaxe, que lle fai unha tatuaxe. Ai, que chorrada lle escribía, Travel, porque Mario Casas quería dar a volta ao mundo. Ai. E tatuou así, Travel. Era algo, non, era boa. Fly. Sí. Vuela. The sky is the limit, or something like that. Just do it. Pois sí. Despois, ademais, e despois convértese nunha película de acción. Xa salta. Convértese nunha película pornográfica antes, un pouco así. Sabes, é que a min nese momento parece un megatombe de que fantasía de home é esta? Como unha muller se vai a comportar así? Ti non coñeciches a ningunha muller na túa vida, señor David Victori, director da película, porque se algunha vez estiveches con unha muller, saberás que unha muller nunca se vai a comportar da maneira na que fai esa rapaza con un señor, por favor, é que unha fantasía total de señor malito. Sí, e sí que é certo que nem sequera cuadra moi ben coa personaxe, que era como tan introspectiva ata límites insospeitados que de repente pois skills de Pornhub de repente cando cambia o rexistro da película pasa de ser o tímido dos cascos do barrio a ser o calvo de Brazers. Pero quen se vai ademais a creer que un tío, o sea, Mario Casas, é que non sei, que non me convence a persoaxe del en ningún momento, non me convence ese actor tampouco do que me está contando. Eu penso que nese caso nada, sí que... Creo que me dixe en paz. Perdón. Sí que fai ben de pringao. Quero dicir, non se lle entende cando fala, está aí balbuceando e como... Ai, dame 20 euros para 2 hamburguesas. E di... E lle deixa 20 euros. Xa tiña práctica en fuga de cerebros, que xa que isto vai ser un acuchillamiento xeral a Mario Casas, xa en fuga de cerebros ensaiara ese papel de pringadillo tímido, que tamén, eu creo que tamén, non recordo moi ben, pero é un pouco ser rescatado por unha muller extrovertida, non? Non recordo fuga de cerebros en que consistía. Sí, recordo moi ben. Creo que aí a Maya Salamanca o sacaba un pouco da súa un caso era introspectiva científica, neste outro non. A ver, sí,
canónica para mal ata límites insospeitados. É a verdade que nunha segunda revisión igual patinaría un pouco máis que a primeira vez que la vi. Ten unha linguaxe visual neón que tamén pois levouse aí a un tempo e que mola un pouco. Dani, de onde sacaches ti que iso se parecía a Gaspar Noé? A ver... Nen que hai un pouquiño de neón e Sí. así violencia explícita, porque en outra cousa tampouco o entendo. El neoncito, la violencita, igual la cámara hacía así a veces. Tú. É que nin sequera, sí. nin sequera Algún xoguiño de É que- cámara aprendeu de Gaspar Noé este non home. se parece en nada a Gaspar Noé. Non ves que o protagonista nin sequera está rapado? Por favor. Hai sexo tamén máis ou menos explícito. É certo que ten aí algunha cousiña na que poderíamos dicir, eu entendín conforme había algunha cousa, pero ten a profundidade da actuación de Mario Casas. Que igual a xente quere participar máis na súa valoración de Mario Casas porque a cousa é que o fenómeno Mario Casas no último ano ou 2 anos fixo como 6 películas, 4 películas. Sí. Eu só vin esta, pero sei que sacou o fotógrafo de Madhausen, mencionaba por aí pues nas que non lle pareceu mal en Las Brujas, que tampouco sei cal é. Sei que Las Brujas Las Brujas de Zurragamurdi. De Alex de la Iglesia. Eu a vin sen moita pena nin gloria. E vin tamén El Bar, tamén de Alex de la Iglesia, con Mario Casas, no que, bueno, pois sí, aí está facendo cousiñas. Tampouco me gustou moito esa peli. Eu sabedes que vin de Mario Casas a entrega do Goya. E sabedes que dixo? Dixo... Gracias a... Bueno, non sei, me vou a inventar un pouco, pero era algo do estilo. Gracias aí a toda esa gente que está a 3 metros sobre el cielo siempre... Creo que algo así como que estuvo alguna vez a 3 metros sobre el cielo ou unha cousa así. O sea, pero que referencia é esa? A unha peli? A ver, bueno, non sei. Eu entendo a referencia, entendo o mensaxe que quería transmitir. A súa xentiña. Claro, no. O mensaxe que quería transmitir, ou a maneira que a xente entendeu de como quería transmitir ese mensaxe, era que agradecía moito que se lle recoñecera este premio a través da súa traxectoria por todas as críticas que recibira ao longo da súa carreira, por verse constantemente encasillado nun tipo de personaxe que era de musculitos facendo X, que a cousa é, sigo facendo musculitos facendo X? Sí. A peli mellora cando deixa de falar. Quero dicir, nos momentos nos que empeza a acción, mellora a peli. Cando empeza a correr por las escaleiras facendo así. Entón... A actuación, bueno, boísima aí, sí. Entón, eso foi unha especie de guiño canalla ao seu pasado primixenio onde Unha sardiñeira. Claro, que te levas con Mario, cho contaría. Onde comezou como actor sen camiseta e agora acabou como actor sen camiseta cun Goya. Entón, quería decir, gracias a esa gente que me apoyó del principio, hermano. Cree en tu sueño. Si eres una persona que se quita la camiseta, puede ganar un Goya como yo. Se sigues insistindo moito niso. E che siguen contratando, sobre todo. Sí. Que ao final, oye, non lle imos a quitar o mérito de que é guapo. Está forte. Pues É de que está forte, A mí repeleme un pouco, guapísimo. A mí repeleme un pouco a súa Pero cara. é guapísimo, pero tío, biches en camiseta en calquera outra das súas pelis. Non biches o guapo que é, increíblemente guapo, esculpido mal, pero é guapísimo, Dani. Guapísimo. Un pouco de grima. Pero é guapísimo, Mario Casas. Todo o mundo di, Dani. Podese facer unha enquisa por É aquí. guapísimo. Sería interesante facer unha enquisa.
E rematamos con enquisa. A cantos lles parece guapísimo que levanten a man e a cantos non, pois cada un pa a súa casa. Ai, pues sí, queremos comentar algo máis? Comentamos cal é a nosa favorita, a mellor película. Por exemplo, con iso despedimos. Veña, Mira, va. Mario Casas, pues non fai falla falar del, que ademais nin sequera é guapo. Eu creo que temos claro, para escoller unha peli favorita, especialmente entre as tres, ou polo menos eu xa apunto. Queredes elixir unha cada un e que sexan distintas e facemos un repasiño así por todo o que foi? Vale. Queres elixir ti primeiro, Dani? Sí, por favor, Ane, me la pido. Es decir, por darlle así un corpo a recomendación, recomendo vos Ane, que creo que en xeral a valoración de Entre Vistas é que podería ter sido a vencedora da noite nos Goya. Goya. Representa un conflicto dunha maneira moi interesante, o conflicto vasco, quizáis, a través da relación dunha nai e dunha filla, e como eso xenera unha brecha na súa relación, no entendemento de como funcionan quizáis as relacións capitalistas no mundo e as laborais profesionais. Que pasa? Volves a explicar a peli porque querías decir outra vez esa palabra, non? Sí, vai por Golfestar. E que está moi ben. Unhas actuacións, a verdad, moi boas. De feito, unha ópera prima moi ben elaboradiña. Moi boas actuacións, un ritmo que entra moi ben dentro do primeiro momento final. E unha peli en euskera, joder. Que está ben vela. Aquelarre tamén está en euskera a maior parte. Por si... Queres recomendala, Laura? Sí, non foi a miña favorita, pero sí Pois sei que lanza a túa recomendo. favorita. Coméntate, Pois a min gustoume moito Anne, pero por non recomendar a mesma, recomendo Las Niñas. Para min foi un peliculón, tamén unha ópera prima. Interesante, que presenta cousas novas, ademais en este formato cadradiño, que agora gusta moito, que están experimentando moito no cine cos formatos, verdad? Incluso con ir cambiando o formato ao longo da peli. Bueno, nada, tendencias do cine, vos traemos aquí. A próxima peli en vertical, gravar co móvil no cine. Bueno, non descartes. É tumbada, incluso. Grava en vertical e tumbada no cine. Eu come moito, sí que é certo que hai moitos señores que din que é moi aburrida, que non contan nada, que dan non sei que, pero que máis dá, son señores a quen lles importa. Nada, que eu creo que moi ben, moi correcta, gustoume moito e creo que pode evocar moitísimo, sobre todo a unha xeración, sobre todo se es muller, porque sinteste identificadas con eses xogos, bromas, preocupacións que teñen esas nenas, e a min fíxome recordar cousas da miña adolescencia tamén. Pois eu quería recomendar a única película que vin 2 veces, que é Sentimental, porque me parece que ten un guión moi elegante, que vai de principio a fin deixando cousiñas e vai recolléndoas, e a min esas cousas gustanme. É que é unha comedia divertida que se pode disfrutar con calquera, penso. E ademais é curtiña, que a ves nun ratiño, é maravillosa. É recomendar que vexades máis pelis de Sesgai, que non vin todas, pero as que vin gustaronme todas. Moi ben, vale. Pois nada, vémonos no próximo programa. Este estará subido a YouTube. Suscribidevos a nosa canle de YouTube tamén. E moitísimas grazas por estar aí. Suscribidevos a canle de Twitch. Sí, grazas Falando por de estar capitalismo, aquí. recordade que podedes darnos cartos por este tempo tan maravilloso que vos estamos regalando. Pagádenos, por favor. Sí, se tedes Prime podedes suscribirvos gratis, e se non, pois podedes pagar, pero bueno. Como que irades. Pero se pagades tedes stickers,
Creo, bueno, non sei se ustedes Non sei como vai o dos stickers, a verdade, pero Bueno. temos stickers, eso é certo. E faremos máis. Temos un sticker, pero faremos máis, sí. Nada máis, pois vémonos aquí o próximo sábado. Esperemos que sí. Para falar de outras cousas. Así que nada, bicos. Gracias por estar aí. Vémonos na próxima. Un biquín Cortas. moi grande.